Hoxe imos presentarvos unha sección que temos na Biblioteca do Castrillón sobre os saberes tradicionais dos galegos e as galegas, de meu, de teu, de seu. Sobre o mar, sobre as feiras, sobre as romerías, a Santa Compaña, o cocido, a matanza, libros sobre o entroido, músicas tradicionais. Todos sabemos o que nos gusta en Galicia unha festa, e por iso hoxe traemos este libro de fotografías de Santos, que é un fotógrafo xa xubilado, pero que leva máis de 30 anos retratando os entroidos de toda Galicia. En concreto aquí enseñovos o de Viana do Bolo. Nesta sección tamén podemos atopar libros como de Cociñando ao pé da letra, da poeta Yolanda Castaña, a fotógrafa Andrea Costas, no que diferentes autores nos mostran que as súas verbas ou as diferentes receitas. En concreto, temos o Agustín Fernández Paz relatando como cociñaba coa súa mai as orellas. Tamén queremos falarvos deste libro Choqueiros, breve crónica histórica do Carnaval coruñés, do historiador Xosé Alfeirán, onde se relatan os carnavais coruñeses desde os seus comenzos ata a actualidade. E tamén este libro, o A propósito coruñés, de Antón de Santiago, onde se recollen todos os apropósitos do Carnaval coruñés. Tamén temos un apartado de música nesta sección. Hoxe queremos presentarvos o traballo de Kepa Junquera, músico vasco, que se titula Galiza, no que colaborou con moitos artistas galegos para facer este traballo sobre a música galega e o seu particular homenaxe a nosas músicas. Porque non sei onde estaba, de pasada. A muller do gaiteiriño é muller de gran fortuna. Ela tenche 2 gaitas, outras non teñen ninguna.